Hoxe celebramos o Día das Letras Galegas. O celebramos con orgullo. Co orgullo dunha lingua que construe un pobo. O pobo galego. Unha lingua que xa foi usada no século XII por os trobadores, as cantigas, e tamén no século XIII por Alfonso X Sabio. Unha lingua culta, unha lingua oral e unha lingua da escrita, a nosa lingua, unha lingua que temos que defender, unha lingua que temos que reivindicar, unha lingua que, sobre todo, temos que usar, porque é a nosa lingua, é o noso pensamento, é a nosa cultura, é a nosa historia. Este ano se lle adica a Florencio Manuel Delgado Gurriarán e eu quero leer unha estrofa do seu poema Galicia Infinda. Nosa Galicia é máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade elástica fronteira que serve para o tempo e para o espacio. Onde un galego ou galega está, atópase ela, máis que ninguén atravesala pode, inda que leves nos papés poeta.